Sempre me tirou isto, como sempre lle axudei ao meu pai desde pequeniño e tal. E dixenlle: "Eu non... Eu quero tirar por isto, que é o que me gusta". Vivir aquí, eso, pa mí non hai diñeiro que o pague. Tú estás, levantas esta mañá, estás ao teu aire, non... Eres tú o jefe, non tens que estar pendiente de que, pois, tens que facer isto, tens que facer. Sabes que o tens que facer. A ver, que isto é moi esclavo, que eu non podo dicir: "Pois collo e marcho 15 días de vacacións". Podo facelo hoxe porque está meu pai aínda, pero se non... E de feito agora xa para un solo xa casi é imposible. Eu que sei, isto é unha felicidade. A min encanta. Entón nada, decidimos montar a nosa propia carnicería e aí estamos, vendendo o noso produto. Aquí estamos en Pitelos, que pertenece ao Concello de Verea, e estamos situados no Alto do Furriolo, que é a carretera que une Xinzo con Celanova. E, bueno, estamos no punto máis alto. E, bueno, pois, a ver, aquí o único o que falamos, o da gandería, que estamos aquí o territorio, pa outra cousa non hai moito máis que sacarlle. Cando empezamos, claro, non tiñamos estas fincas que temos agora, que isto son todo fincas comunales. A xente dos pueblos foi nos deixando as finquiñas que les utilizaban e fomos empezando así. E claro, pa 30 animais daba, pero ahora pa hoxe que temos 300. E bueno, conseguir a terra foi nos bastante complicado, porque, claro, nos comunales uns querían, pero os outros non, e eso como vai por maioría. Aínda que nos o traballo pois é un pouco intervir nos espacios, intentar adecualos, non? Un pouco aos eventos que facemos e tal. Pero en este caso sí que tiña un plus de dificultade, non? Añadida, non? Entonces, pois a primeira impresión pois foi decir: "Joe, queda moito traballo aquí". E aparte chegamos, en ese momento estaba mal tempo, o chan pois estaba un pouco enlamado, tal, dixemos, tal. Pero logo enseguida empezou a coller traza, no? Entre a axuda de Marcos empezamos a colocar pois as pacas de erva, empezamos a darlle un pouco de sentido, saiu o sol, e entonces xa vimos todos a luz, no? Dixemos, empezou a entrar o sol polos ventanuxos, tal, e dixemos: "Joder, isto vai a quedar moi guai". Pois mira, eu marchei con 17 anos para Suiza, tuve que responder o meu pai para marchar. Porque eu aquí traballaba aprendín albañil na construcción. E claro, pagábame moi pouco. E eu, por oídas, entendín que alá que pagaban bastante ben, que se ganaba... Bueno, isto foi no 78. E bueno, e era todo verdade o que me dixeron. Non me decidín de vir pa aquí, pois eu tiña a casa rematada, feita e acabada, con 30 anos, ou 32, un trator con todas as perras, porque eu sempre me gustou isto da agricultura. Toda a vida me gustou isto. Que pasa? Que nese momento aquí todo o mundo era en contra do peso. Empecé a comprar, recordo, empezamos con oito ou nove vacas rubias. Nese momento eran vacas rubias. Ah, claro, eu tiña o Marcos, que tiña 5 anos daquela despois, a Sonia tería un ano e algo, a filla. Fomos indo, comprando, criando. Dixen ao Marcos: "E ti gusta isto e tal?" E dixo: "Moito, gustame moito". E a raíz deso, o rapaz foi se incorporando, cada vez tal, a cousa foi indo, foi indo, foi indo, foi indo, e bueno, estamos hoxe aquí con 346 animales. E ben, hai que traballar, sí, eso hai que traballar, temos que dicir que hai que traballar. Para traballar tamén tens que traballar noutras cousas. Pois a verdad sorprendeume, porque, a ver, estes eventos así, facelos así nun puebliño, nunha aldea e tal, sí que me sorprendeu, pero, ostras, encantado de la vida. Eu estou agradecido de que a quixeran vir facer a miña explotación. Dou as gracias. A ver, todo o que sea potenciar o noso traballo paréceme estupendo. Que é estupendo cando te encontras a alguén que che día todo que sí. Es que lle dis: "Mira, que vamos a necesitar non sei que", "Vale, non hai problema. E si vamos a tal hora", "No, non hai problema". Entonces ti: "Joder, que maravilla". E aquí, pois, corroborouse, realmente, tanto el como toda a familia, porque ao final aquí está toda a familia intervindo, ¿no? E é bonito que todos participen. O que non queríamos de ningunha maneira era camuflar isto, disfrazalo, intentar evitalo, no? Hai que estar orgullosos un pouco do que temos e reivindicar o que hai. Traballar para habilitalo, para as funcións que nós necesitamos e tal, pero que Marcos siga vendo que esta é a súa palleira e a súa familia que siga dicindo: "Bueno, é a nosa palleira, oye, que bonita está quedando". Vai haber cociña, é unha parte fundamental, ¿no? Como vai haber produto que ten que estar á vista, vai haber algo de música, e logo ten que haber espacio para que toda esta xente que vai a vir que poida estar no espacio cómoda. Eu axudaría no que fora e gustaríame, por exemplo, os dous que seguiran, pois, se non lle chegan 300, pois ter, se poden, algunhas máis, ou... Eso sí que me gusta, porque tanto a miña filla encantan os animales tamén, moitísimo, tanto máis que a Hugo. O dela é, mira que ten agora 14 anos, que está nunha edad tal, e máis, ela sabe si eu teño que coller as vacas. E está como un cañón: "Papá, vouche axudar". Sabes, eso é porque lle gusta, porque senón, ben ves os rapaces de hoxe, isto é, a verdade, que maravilla. Levo aquí xa desde o mércores ou martes ou así, intentando transformar esta palleira nun espacio gastronómico e intentando que a xente de Berea, como a vos, pois marche hoxe orgullosa de ser de Berea, de ser dunhas aldeas rurais, de seguir aquí, seguir sostendo o territorio. O rural máis tirando a moderno, porque ao final estamos no que sea máis que unha palla, un galpón, no cal sempre se gardan, pois esos sapeiros de traballo ou a erva seca, que, bueno, que son os míticos galpóns que sirve para todo. Isto realmente é o que nos enche, é o traballo que levamos facendo anos e anos os grupos de desenvolvemento rural, e da cooperación é de donde salen cousas tan interesantes como esta, non? Para nós é como hoxe unha homenaxe a toda a xente que traballa polo rural. Bueno, coñeces a orixe do produto, no? Como se cría desde pequeniño, como vai evolucionando, como vai crecendo, como se mata, como se almacena, que alimentación ten, os pastos, o clima. Bueno, eu creo que máis que iso non podemos ofrecer, non? A verdad que a cachena é un animal bastante peculiar que de feito temos solamente nesta zona. Dase moi ben polo tema de clima que temos e as montañas. Son vacas de tamaño un poquiño máis pequeno, son característicos os seus cornos enormes. E logo o que teñen é unha alimentación que é moito máis verde, e entón conseguimos unha carne con un sabor moito máis suave e delicado, pero ao mesmo tempo con moita personalidade.